Trasladada ao Chus unha traballadora logo de que a súa man quedara atrapada nunha máquina no polígono de Espiñeira. Novo accidente laboral rexistrado na tarde de onte na comarca. Neste caso sucedeu no polígono de Espiñeira, en Boiro, arredor das 2:30 da tarde. Un particular alertou ao 112 logo de que a unha empregada da firma Biomega lle quedara atrapada a man nunha máquina mentres traballaba. Ata o lugar desplazáronse os bombeiros de Boiro. Recibimos onte unha chamada ás 3:20 da tarde do 112 informando de que unha persoa había estado atrapada nunha máquina aquí nunha empresa no polígono de Espiñeira, en Boiro. Desplazouse unha actuación de bombeiros ata o lugar. Ao chegar ali, cando nos chegamos, pois o mecánico da empresa xa conseguira que a persoa liberara a man. Nos fixemos os primeiros auxilios ali e atendemos ata a chegada dos servicios sanitarios, que foi, bueno, que cando chegaron pois foi trasladada en ambulancia ata o helicóptero e foi trasladada ao Hospital Clínico de Santiago. Os bombeiros puxeron unha vendaxe compresiva e inmovilizaron a man. Cando nos chegamos, como vos dixen antes, o mecánico xa conseguía liberar a man, e nos fixemos os primeiros atención médica ata a chegada dos sanitarios, e o estado era da man iba con lesións aparentemente graves na man dereita. A traballadora foi atendida de urxencia no Hospital Clínico Universitario de Santiago.